Ola, chamame Alba Gallego Blanco, estou estudiando en Ourense, no CIU Portobello, primeira animación sociocultural e turística, e son de Xunqueira de Espadañedo. Eu elixín este ciclo porque me gusta relacionarme ca xente e gustaríame animala e pasar bo rato con eles. A miña satisfacción en relación co ciclo e co instituto pois é super boa, super amables todos e super familiar. Disfruto facendo actividades ca xente, facéndolle pasar bo rato, divertíndose en un momento e non estar sempre en clases estudiando e estar un pouco ao aire libre e pasalo ben. Pois ábrense bastantes portas laboralmente, tanto para traballar con xente maior como xente pequena. A min personalmente gustaríame nun centro de día ou nunha residencia relacionado todo con xente maior, inda que non me importaría traballar con xente de idade menor. Actualmente estou traballando nun centro de día e anteriormente fixen un ciclo medio de atención a persoas en situación de dependencia, o cal me axudou a abrir a miña vida laboral e poder empezar a traballar no centro de día no que estou traballando actualmente, e agora mesmo estou aumentando os meus estudios e a miña profesionalidade facendo o ciclo de animación sociocultural e turística. Gústame a FP.